A incidencia que o mar exerce sobre o litoral, xunto coas súas características topográficas, litolóxicas e xeomorfolóxicas, deron lugar a unha ampla variedade de paisaxes costeiras que se orixinaron ao longo da historia da Terra. Estas paisaxes son froito dos axentes xeolóxicos internos e externos, da dinámica xeolóxica da Terra e incluso das transformacións que o ser humano provoca no territorio. En razón a isto, podemos diferenciar tres sistemas costeiros. Sistemas costeiros afectados pola ondada, pola marea e polo vento. Sistemas costeiros afectados pola ondada, xa sexa nun proceso que produza a destrución do litoral ou a acumulación de materiais. A esta categoría pertencen os cantís, as plataformas litorais, os coídos, as praias, as frechas, os tómbolos, as lagoas litorais e as albufeiras. Sistemas costeiros afectados polas mareas, entre os que se encontran os deltas, os esteiros, as marismas, os manglares e os arrecifes de coral. E sistemas costeiros afectados polo vento, do que deriva a creación dos sistemas dunares. Un caso complexo son as rías, megaestruturas que albergan no seu interior formas litorais moi variadas, como poden ser esteiros, cantís, illas ou mesmo praias.